tamén dende a Alternativa Galega de Esquerda amosáranos a solidaridade cos mariñeiros de Boiro. E tamén, señor Feijóo, amosar a nosa solidaridade cos traballadores e traballadoras de Alcoa, de Citroën, que son os responsables de que hoxe vayan as cousas mellor en Vigo, os traballadores do sector naval, as traballadoras de Cleanet, que están en folga, e tamén os traballadores e traballadoras de Landero, que, como sabe vostede, levan peleando para ter dereitos laborais no noso país. Pero falando destas cuestións, señor Feijóo, e de pobreza, a mí me gustaría comenzar esta intervención facéndolle unha pregunta clara. E a pregunta clara é se para vostede un traballador e traballadora que está en desemprego, que percibe 426 euros ao mes durante 6 meses, é unha persoa pobre ou non. Dígame, por favor, se pode, e despois, concretamente, se para vostede é pobre ou non. Vou falar de poucos datos, pero algún vou dar, por suposto, no que atinxe á pobreza. Segundo os informes recentes, segundo a taxa Arope, Galicia atópase 91,7% de persoas pobres. Sei que non lle gusta este dato e, como non lle gusta, voulle dar tamén o dato recente do informe FOESA que nos está a dicir que, segundo estes datos, en Galicia temos un 18% de persoas que son pobres. A cousa non é pequena, señor Feijóo. Exactamente nos están a dicir que hai 500.000 persoas pobres en Galicia. Non é, como se dicía antes, dúas vilas importantes do país, non que podo afirmar que con ese montante, efectivamente, a cidade de Ferrol enteira, a cidade de Compostela enteira e a cidade de Vigo enteira son pobres, segundo reflicte o informe FOESA que se ven de publicar. Pero tamén supoño que coñece que ese informe FOESA nos está a dicir que as cousas non van demasiado ben en Galicia, que a taxa de dependencia en Galicia está por enriba da media estatal en 5 puntos, señor Feijóo, que non están facendo ben as cousas. Nos está a decir tamén que a fenda da desigualdade no noso país se sitúa no 14,4%, na mentras a media estatal está no 8,6%, señor Feijóo. Eu sei que vostede coñece esta realidade. E a pregunta é, diante de todo isto e dos fogares que teñen nenos que están pasando mal, que teñen dificultades para poder comer con calidade, vostede que vai facer? E a segunda cuestión, señor Feijóo, nunha polémica intervención que tivo vostede nesta sesión de control, falando de Cáritas e desta mesma problemática, anunciou nesta Cámara que antes de final de ano iba a presentar un proxecto integral para paliar os problemas de pobreza no noso país. Señor Feijóo, quedanlle 15 días. Vai facer algo vostede para paliar ou prever ou arranxar a situación de pobreza no noso país? E, por favor, dígame se eses traballadores que cobran 426 euros o mes son pobres. E tamén, segundo o IBE, señor Feijóo, e remato desta primeira intervención, segundo o IBE, perdemos nos salarios 4 puntos, señor Feijóo, na mentras noutras comunidades autónomas a realidade é distinta. Vai facer algo, señor Feijóo? Vai cumplir a súa promesa?